Para elas, en especial, tamén vai dirixido o encontro interxeracional que se vai celebrar o sábado dende as 5 da tarde no Auditorio Municipal. Vai haber unha mesa redonda na que participarán 7 mulleres de diferentes idades e perfis profesionais. Pretende ser, un breve reflexo do que é a realidade de Lalín, das mulleres de Lalín. Aquí, dun xeito, a modo informal, cada unha delas vai a ter unha pequena intervención de apenas 10-15 minutos, pero entendíamos que era importante que fixesen unha pequena aportación das súas experiencias de vida, como entendían a situación, sobre todo a nivel laboral das mulleres, si seguimos tendo obstáculos a hora de acceder ao mercado laboral. O encontro inclúe tamén unha exhibición de Escola de Baile Moderno de Lalín, da Escola Municipal de Aeróbic e da Escola de Música e Baile Tradicional Ailola. Pechará coa segunda edición da exposición de pintura colectiva de mulleres artistas. As mulleres pintamos moito.